A Praza do Emigrante será escenario do 12 ao 14 deste mes de agosto dunha nova edición da proposta Comercio na Rúa que promove a Concellería de Promoción Económica. Na actividade participarán un total de 5 tendas da localidade, pertencentes na súa maioría ao sector da moda. Poñerán eses días os seus produtos á venda aproveitando o bo tempo e a afluencia de xente nesta época estival. As tendas, os comerciantes van quitar o seu produto que son as rúas, pois para amosarlle a todos os clientes, a todos os veraneantes e a todas as persoas, veciños e veciñas da Pobra, pois cales son os seus produtos a vender e cales son os seus establecementos. Como a novidade este ano, o sábado a partir das 9 da mañá impartirase un curso de formación teórico-práctica sobre marketing visual a cargo de persoal especializado. A maiores, na edición deste ano temos unha novidade e é que vamos a facer un taller de formación que vai estar orientado para todos os comercios que queiran participar do noso concello. Este taller vai estar impartido por Cani Juncal, unha técnica en marketing visual que vai a dar tanto formación teórica como práctica in situ, xa digo, a todos aqueles comerciantes que queiran participar. O horario de apertura das tendas será ininterrompido de 11 da mañá a 11 da noite. Na xornada do domingo, a partir das 9:30 da noite, contarase coa actuación en directo da música local Alba Fernández.